Após séculos de estarmos de costas viradas, já era hora de nos falarmos e de nos ouvirmos. Aqui começa o Galiportos, Galiza e Portugal, voz a voz. O vindeiro 13 de marzo de 2026, a Universidade de Santiago de Compostela acollerá o segundo encontro luso-galego de procesamento da linguaxe natural, PLN, impulsado polo proxecto NOS, impulsado á súa vez este pola Secretaría Xeral de Lingua e materializado pola USC, a Universidade de Santiago de Compostela, no marco da iniciativa ALIA do Goberno do Estado español. Tras a primeira edición celebrada no Porto en 2024, o encontro consolídase como un espazo estratéxico de cooperación entre Galicia e Portugal en intelixencia artificial aplicada á lingua, co obxectivo de reforzar o desenvolvemento de tecnoloxías lingüísticas para o galego e o portugués e posicionar desta maneira a faixa atlántica como un polo de excelencia en IA, explicaron dende o proxecto NOS. O programa inclúe conferencias, sesións técnicas e mesas redondas sobre modelos de linguaxe adaptados ao galego portugués, tecnoloxías da fala, transfer learning e aplicacións na industria, administración pública, educación e cultura. Participarán representantes das universidades de Santiago, do Porto, de Évora, de Coimbra e da Beira, así como empresas e startups de ambos países. Celebrarase o 13 de marzo en horario de 9 a 18:30 no Centro Cedius, situado no Parque de Vistalegre en Santiago de Compostela. Hola, hola, boas, como estades? Eu son Germán Esteve do Xermano á Portuguesa e aquí andades nun novo episodio do voso Galiportus, esta xanela aberta aos encontros galegos e portugueses, arriba e abaixo do Miño, sempre buscando o mellor que ten por darnos as dúas partes da raia. Benvidos. E benvidas. Hoxe, como vedes, falamos dun encontro luso-galego que ten moito, moito nivel. O segundo encontro de procesamento da linguaxe natural. Para falarmos disto, deste encontro que se celebrou o 13 de marzo na Universidade de Santiago de Compostela, falamos en primeiro lugar con Senén Barro, que escoitamos a continuación nunha entrevista que tivemos a oportunidade de realizar apenas a uns días deste evento. Senén Barro é o director do CITIUS, ese Centro Singular de Investigación en Tecnoloxías Intelixentes da USC. Senén foi reitor da USC entre 2002 e 2010 e é catedrático de Ciencias da Computación e Intelixencia Artificial. Escoitamos a nosa conversa, como dicimos, apenas 72 horas antes deste magnífico evento. Temos a xa escoitándonos a Senén Barro, director do CITIUS, ex-reitor da USC e director do CITIUS, ese centro singular de Investigación en Tecnoloxías Intelixentes da USC, da Universidade de Santiago. Está aquí xa connosco no Galiportus. Hola, bos días, benvido, Senén. Hola, bo día, que tal? Coméntanos antes de máis que é isto do PLN, que é isto do procesamento de linguaxe natural, un pouquiño por que é importante este encontro. Bueno, o procesamento de linguaxe natural, tamén se chama tecnoloxías da linguaxe, é precisamente a forma na que as máquinas, facer que as máquinas, en definitiva, sexan solventes ou competentes no uso da linguaxe. E eso pode ser, pois, manexando textos, voz, comprendendo a nivel máquina, claro, non comprenden como os humanos, pero ao final esa comprensión maquinal é a que lle permite, pois, traducir textos, resumilos, poder dialogar, hoxe xa o podemos facer cos modelos de intelixencia artificial en linguaxe natural e, por tanto, se racharon todas as barreiras que había en canto ao acceso persoa-computadora. E ese é un dos grandes avances, poderíamos decir, da historia das tecnoloxías da información e das comunicacións, un dos máis grandes, sen dúbida, non? Pois ese é o PLN. E por que é importante este segundo foro luso-galego de tecnoloxías da linguaxe? Bueno, tivemos un en Porto, primeiro, este é o segundo, e a idea é continualos, precisamente porque o que buscamos é ir afianzando e reforzando as ligazóns que xa dende hai tempo existen en xeral no mundo da ciencia e do desenvolvemento tecnolóxico entre Galicia e Portugal, pero moi particularmente no procesamento da linguaxe natural. Levamos moitos anos tendo relacións moi intensas, porque ao final nos une o galego e o portugués. Ao final as tecnoloxías da linguaxe en moitos sentidos poden ser xenéricas para calquera lingua, pero moi particularmente cando falamos de linguas que son tan próximas, non? Que tiveron un orixen común, que se siguen desenvolvendo de modo relativamente armónico, pois máis todavía, é dicir, as relacións, digamos, son naturais, nada forzadas, non? Uh -huh. Falas un pouquiño dese espazo efectivamente de cooperación entre Galicia e Portugal en IA aplicada á lingua. Efectivamente, non, un pouquiño o que descubrindo un pouco esta cuestión, o que máis nos chama a atención é que a propia IA detecta evidentemente moitas veces a galego e a portugués como parte do mesmo eixo, do mesmo tronco lingüístico común. Que é o que estamos facendo a entrevista poucos días antes do evento, falando aquí con Senén, que é o que se vai falar un pouco nesas sesións, nesas mesas redondas, un pouquiño cal é a clave desa xornada? Evidentemente vai haber moitos convidados dun e do outro lado, por onde van ir un pouco os tiros, Senén, coméntanos. Bueno, a ver, as tecnoloxías da linguaxe, o procesamento de linguaxe natural é hoxe un mundo inmenso, extraordinariamente amplo. De feito, dentro da intelixencia artificial, que hoxe pois, nos rodea por todas partes, no terreo persoal e sobre todo no profesional, o estamos percibindo. E a maior parte, digamos, do desenvolvemento que está tendo a intelixencia artificial vén precisamente da man das tecnoloxías da linguaxe, non? Volvo a poñer o exemplo que é paradigmático e que xa está universalizado dos modelos de linguaxe que, bueno, pois, non sei se a maior parte da humanidade, pero unha boa parte da humanidade usa. Só hai que pensar que, por exemplo, ChatGPT, que é o máis coñecido e o máis difundido, ten casi 1000 millóns de usuarios rexistrados, non? Entre as modalidades de uso libre e as de pago. Casi 1000 millóns. O sea, é realmente unha barbaridade e é unha forma de demostrar cuantitativamente o que antes dixen, é dicir, que se racharon as barreiras do acceso entre a persona común, a persona sin unha formación, digamos, tecnolóxica específica e a intelixencia artificial. Bueno, entón, aí entra de todo, entra desde os corpus, é dicir, estes modelos se construyen aprendendo sobre grandes cantidades, enormes cantidades de datos, tanto en texto como en voz, a eso se chama corpus, no? Nós traballamos particularmente no Citius en texto. Entón, os corpus textuais son inmensos. Os modelos máis grandes, nós non temos a capacidade nin os recursos de computación nin os corpus para deseñar eses modelos que deseñan as grandes corporacións, pero eses modelos prácticamente podemos dicir que aprenderon sobre toda Internet, e esos son máis de 300.000 millóns de páxinas de texto. E non só, ademais hai outros recursos en menor medida. Bueno, pois o primeiro que temos que facer, calquera que quera desenvolver novos recursos tecnolóxicos, sexa en voz ou en texto, é conseguir eses corpus. Pois de eso imos a falar. Por exemplo, nós usamos corpus do portugués e a través de técnicas de transliteración, digamos, vamos a chamarlle, para non usar referencias técnicas ou especializadas, a través de procesos de axuste ou de conversión, somos capaces facilmente, ou relativamente, de un modo relativamente fácil, de pasar do galego, perdón, do portugués ao galego, Os grandes corpus de texto que existen en portugués. Hai que pensar que o portugués está moito máis presente en internet, por exemplo, que o galego, non? E, por tanto, é un recurso fantástico tamén para facer desenvolvementos de tecnoloxías en galego mellores e máis rapidamente. Imos a falar de como construir modelos, incluso modelos conxuntos que teñan unha competencia especialmente boa no uso do galego do portugués. Temos que pensar que, aínda que os modelos que podemos estar usando destas grandes corporacións son, incluso en galego, moi competentes, moitas veces non o son suficientemente, dende logo non á altura do que pode ser o inglés ou do que pode ser o castelán, e non é só un tema da súa competencia á hora de escribir ou de entender aquelo que está en galego, sino que tamén ter integrada ou aprendida a cultura galega. Si nós temos un corpus en galego moi grande que fala de Galicia, dos aspectos que son intrínsecos a nós, da nosa cultura, da nosa historia, da nosa forma de ver o mundo, eso acaba sendo de algún modo proxectado no que aprende o modelo de intelixencia artificial. Por tanto, é importante, non só para que sexa competente no uso dunha lingua, sino para que tamén sexa competente na cultura, na historia, no modo de pensar, porque ao final os distintos pobos e a través das súas linguas temos distintas formas máis ou menos singulares ou acentuadas de ver o mundo e de expresalo a nivel de texto, non? É importante tamén falar de ferramentas tecnolóxicas, traductores, recoñecedores de voz, sintetizadores de voz, que ao final son o soporte de moitas das aplicacións que hoxe utilizamos, non? E que se non están en galego ou non están en portugués, pois simplemente non vamos a poder acceder a elas, a moitos servizos, a moitas aplicacións, a moitos produtos. E temos que falar, e con isto acabo, de quen, en última instancia, traslada á sociedade eses novos servicios, novos produtos, novas aplicacións, novos modelos de negocio, que é a industria, son as empresas. E, por tanto, imos a ter unha presenza, unha participación moi destacada de empresas tanto de Galicia como de Portugal, que, en definitiva, son unha das pezas absolutamente indispensables en este proceso, non? Pois senón, nós ao final, os que investigamos neste campo e desenvolvemos, digamos, a infraestructura ou os recursos básicos, non somos os que despois desenvolvemos esas aplicacións comercializadas ou non que acaban chegando ao público, non? Uh -huh. Falamos efectivamente de representantes de norte e sur do Miño, de Santiago do Porto, evidentemente de universidades, falamos de Santiago, Porto, Évora, Coimbra ou tamén a Universidade da Beira, interior, e de representantes de empresas e startups de ambos os lados dunha faixa atlántica que se pon en valor como polo de excelencia en IA. Dinos, Senén, a quen lle interesa máis? Xa sabemos que isto non vai de política e de ideoloxía, senón que vai de ciencia, mais a quen lle interesa máis este tipo de conexión, a parte portuguesa ou a parte galega? Como ves a cuestión? Ou podemos falar dun interese común por igual? No, eu creo que... Eu diría que é común, eh? Penso que aquí, ademais, non... Cando falamos sobre todo de investigación, de universidades, bueno, non suelen mediar os intereses, digamos, de especial protagonismo ou de buscar unha preponderancia ou de buscar aliados porque te ves menos competente ou menos competitivo, non? No, eu creo que aquí esa é unha das grandes virtudes que tamén ten os seus defectos, ou pode ter as súas eivas, pero unha das grandes virtudes da ciencia, da investigación, é precisamente normalmente que o que busca é avanzar no coñecemento, avanzar no desenvolvemento tecnolóxico, e para eso cada vez máis se sabe que ou o fas solidariamente con outros que poden aportar cousas adicionais, complementarias a ti, ou non chegas a ningunha parte. Uh -huh. E iso é todavía máis certo cando falamos de países ou ámbitos pequenos que non teñen o mellor pois tantos recursos humanos, tecnolóxicos ou medios económicos, non? Por tanto, eu diría que aquí hai nos vemos de igual a igual, independientemente de que en cada parcela pois pode haber. unha universidade, un grupo de investigación, un centro que é máis competitivo ou ten máis experiencia ou capacidade, pero nos vemos de igual a igual e por eso funciona tan ben. Uh -huh. Como surxiu un pouco a idea como foi tamén o evento do ano pasado, o primeiro encontro luso-galego de procesamento de linguaxe natural que se celebrou no Porto, Senén? Bueno, pois mira, a idea xurde de forma natural e xurde precisamente de que levamos moitos anos colaborando xa. Claro, anos donde sobre todo se sustanciaba en aspectos de investigación máis fundamental ou máis básica. Claro, dentro do boom que vive o mundo arredor da intelixencia artificial e particularmente das tecnoloxías da linguaxe, digamos que os que traballamos en esos ámbitos vimos como todo está acelerándose, correndo moitísimo e tendo unhos resultados absolutamente inesperados hai só 5 ou 6 anos. Dicir, todo isto, incluso os que traballamos aquí científicamente, nos está superando de algún modo, nos está desbordando, non? É difícil manterse ao día porque a investigación require, digamos, un nivel de profundidade, de repouso, de análise concienzudo que é de algún modo incompatible con estas presas, non? Bueno, entón xurde de modo natural, decimos, mira, isto é un boom, estamos metidos nel, necesitamos poñer en común o que está ocurrindo, o que estamos facendo, as posibilidades que nos están brindando as novas ferramentas tecnolóxicas que se están poñendo dispoñibles non só para un consumo, digamos, dentro da poboación xeral, sino para a investigación, e hai que facelo. Hai que ver que estamos facendo cada parte e que podemos aportar cada parte. Entón, o primeiro xurdiu de modo natural, pero despois tamén podemos dicir que o contido foi de algún modo como un decir, imos a falar e a poñer en común o que temos, o que facemos e o que pensamos, sin unha axenda ou un programa moi pensado, podemos decir así, non? E non se entenda isto en sentido negativo, sino en sentido de hai que empezar a traballar de forma máis intensa xuntos. Claro, este ano xa non é así. Este ano temos unha axenda moi estudada, moi pensada desde hai meses, donde quixemos ademais abrirnos porque a reunión de Porto foi para o autoconsumo, é dicir, nos reunimos os que traballamos conxuntamente, pero alí non había empresas de fora, non había, digamos, outros axentes implicados. Aquí sí, aquí hai representantes da administración, sobre todo das empresas, de goberno autonómico, goberno do Estado e, por suposto, de moitas universidades e centros de investigación, tanto de Portugal como, en este caso, de Galicia. Uh -huh. Vou acabando xa, Senén, que sabemos da túa axenda. Coméntanos brevemente tamén, evidentemente do lado portugués falamos dunha lingua de Estado con outras posibilidades, tamén ca cuestión do Brasil detrás, un continente aí que, bueno, pois que suma 200 e pico millóns de falantes do portugués, mais do lado do galego, que é unha lingua minoritaria, pois isto supón tamén un pulo importantísimo para achegarse a ese tronco común. Como facemos para que esta evolución natural que estás comentando nas alianzas, pois no propio procesamento de linguaxe, estas ferramentas tecnolóxicas que se poñen a disposición da área científica, da ciencia, do avance, do progreso, mais tamén do cidadán de a pé, como facemos para que do lado galego chegue á poboación ou digamos que entre, penetre un pouquiño máis na poboación? Moitas veces sabedores, vénseme á cabeza tanta e tanta xente que fai uso e vai facer uso cada vez máis da intelixencia artificial, dos elementos de intelixencia artificial que están a disposición e que moitas veces acaban por usar linguas como da parte galega, como o castelán ou o inglés, e que aínda non teñen na cabeza todo o que significa o arco galaico-portugués, que moitas veces podes falar e usar a IA efectivamente cada vez máis con máis presenza e con máis precisión nas respostas. Como facemos para chegar tamén á poboación? Bueno, a poboación, ao final, o que hai que facer é achegarlle ferramentas, aplicacións e produtos que lle permitan en galego. ter o nivel de competencia e de prestacións que pode ter, por exemplo, en castelán, ou, por suposto, en inglés, máis aínda, non? Esa é a forma, porque se eu teño un bo traductor galego-castelán, galego-inglés, e é realmente moi bo e moi competente para a traducción bilateral con esas linguas en galego, vou a usalo. Se non dispoño del, pois botarei man de ChatGPT ou de algún outro traductor que efectivamente incorpora o galego, pero ao mellor non o fai de un modo con prestacións tan boas, non? Si eu teño un recoñecedor de voz que me recoñece falando en galego e traslada a texto o que digo con fiabilidade, con precisión, vou a usalo. Pero si non o teño, usarei un en castelán. E despois ao mellor vexo como traduzo, si me interesa que o resultado final, o texto final, este en galego, como paso despois do castelán ao galego a través dun traductor, que por riba ao mellor non é demasiado bo, pero bueno, xa lle botarei un vistazo e o corrixo. Esta é a clave, non hai outra. É dicir, si poñemos a disposición da sociedade, das empresas, da administración pública, ferramentas, recursos tecnolóxicos para o galego co nivel de prestacións de competencia igual ou superior que o que pode usar en outras linguas, vainos usar. Esa é a nosa ambición. É dicir, temos que investigar para desenvolver recursos que estén á altura, se non por riba, de calquera outra lingua do mundo. E que as empresas, por tanto, dispoñendo desos recursos, téndoos de modo aberto, tendo o noso acompañamento para poder integrarlos nos seus produtos, servizos e aplicacións, o fagan. E é forma. E así, ademais, axudaremos non só a que dialoguemos, usemos, escribamos, falemos en galego ás máquinas, senón reforzaremos a calidade e o uso do galego entre as persoas, que ao final é o máis importante, que entre nós usemos o galego. Un mundo de opcións para o galego, está claro que non ten esta sorte outro tipo de linguas minorizadas. Coméntanos para acabar, se che parece, Senén, un pouco pois dúas siglas, sobre todo polo que a ti che corresponde, que posiblemente son siglas que non moita xente non coñece, e que sí que é interesante tamén brevemente explicar e iso que significa. Dun lado o proxecto Nós, impulsado pola Secretaría Xeral de Lingua, e sobre todo o Citius, dese elemento, ese centro de quen es director, no? Ese centro singular de investigación e tecnoloxías. Vincúlanos un pouquiño tamén o labor do Citius con este evento. Claro. Bueno, o Citius é un centro de investigación en tecnoloxías intelixentes, para que a xente ao mellor o entenda de modo máis fácil, pois en intelixencia artificial, pero tamén en algúns outros ámbitos de investigación que teñen cada vez unha relación máis íntima coa intelixencia artificial. Falo do deseño de chips intelixentes ou do que se chama computación de altas prestacións ou supercómputo, de modo máis directo, que é indispensable para desenvolver a maior parte das aplicacións da intelixencia artificial a día de hoxe, non? Nós investigamos en esto non só en tecnoloxías da linguaxe, pero cada vez as tecnoloxías da linguaxe teñen unha maior presenza dentro da actividade do Citius. E o Citius, xunto co ILGA, o Instituto da Lingua Galega, os dous da Universidade de Santiago de Compostela, somos os responsables de todo o desenvolvemento de investigación e tecnolóxico do proxecto Nós, que é o proxecto para dotar ao galego de corpus de texto e de voz, de recursos tecnolóxicos de todo tipo, antes fixen referencia aos traductores ou aos recoñecedores de voz, para desenvolver modelos tanto de voz como de texto competentes, especialmente competentes no galego, en definitiva, para ir creando todos eses recursos indispensables para o galego que despois serán utilizados, xa están sendo utilizados polas empresas e as administracións públicas. Isto foi o proxecto Nós, naciu con esa ambición. Nace da Universidade de Santiago de Compostela, é proposto á Xunta de Galicia, que decide que este é un proxecto necesario para o país, para Galicia, e, por tanto, desde entonces Digamos que o proxecto Nós é un proxecto impulsado solidariamente pola Xunta de Galicia e pola Universidade de Santiago de Compostela, por suposto, coa participación de moitos outros socios, tanto do mundo académico como do mundo da empresa. Uh -huh. E a última, pois para o que queiras, para o que consideres, non sei, ocúrreseme, por exemplo, por que acudir a estas xornadas, por que non sei, porque calquera que nos estea escoitando pois debe entender a importancia destas xornadas ou calquera condición, calquera situación que queiras comentar. Claro, son xornadas especializadas, é dicir, non están pensadas como xornadas de divulgación ou formativas para o público en xeral, non? Pero sendo especializadas, en todo caso, non son xornadas científicas senso estricto, sino que están pensadas para que empresas responsables de políticas públicas que teñen, digamos, interés ou teñen unha responsabilidade dentro do mundo das tecnoloxías da linguaxe e particularmente lles importa as tecnoloxías relacionadas co galego e co portugués, desde logo durante un día enteiro van a poder saber cal é o estado do arte que estamos facendo de un e do outro lado, cando digo do outro lado me refiro a Portugal, e que estamos facendo en Galicia, e estou seguro de que van a aprender e a poder aportar, porque de eso se trata, é dicir, non son xornadas, digamos, donde unha serie de personas facemos un discurso para os demais que é unidireccional, sino son xornadas de debate. Uh -huh. Pois Senén Barro Ameneiro, exdirector aí da USC e director da CITIUS, deste Centro Singular de Investigación en Tecnoloxías Intelixentes da USC. Parabéns polo traballo, obrigadísimo por estares aquí no Galiportus, neste espazo galaico-portugués de difusión, que hoxe falando de IA e de conexión da linguaxe natural a nivel galego e portugués. Ata a próxima. Nada, gracias a vos polo importante traballo que facedes, moi amable. Despois das palabras de Senén Barro nesta conversa que tivemos no noso Galiportus co ex reitor da USC apenas uns días antes deste fantástico, como dicimos, evento luso-galaico de procesamento da linguaxe natural, vamos agora con outra intervención. Antes escoitamos unha pequena alusión a unha noticia que sacaba o Diario de Compostela. Santiago quere liderar a IA do galego e o portugués. A USC acolleu o segundo encontro luso-galaico de procesamento de linguaxe natural que reuniu a investigadores, empresas e institucións de ambos territorios. Dicía o Diario de Compostela aí nas datas do evento que a Universidade de Santiago foi escenario este venres do segundo encontro luso-galaico de procesamento da linguaxe natural, unha cita que reuniu no Centro de Estudos Avanzados a persoal investigador, empresas tecnolóxicas e institucións para reforzar a cooperación entre Galicia e Portugal no desenvolvemento de tecnoloxías da linguaxe e intelixencia artificial. Así pois, o encontro forma parte da estratexa para situar a fachada atlántica da Península Ibérica como un polo de referencia en intelixencia artificial aplicada ás linguas. Como tamén escoitábamos na nosa conversa, Senén Barro para o Diario de Compostela subliñou que é tempo de revitalizar a cooperación académica con Portugal no mundo da intelixencia artificial, transformándoa nunha vantaxe estratéxica que constrúa un verdadeiro espazo galego-portugués de investigación e innovación. Entre os obxectivos principais deste foro, figuraba o impulsar novas redes de colaboración entre grupos de investigación, centros tecnolóxicos e empresas. Recordemos que o programa incluíu conferencias, sesións técnicas e mesas redondas centradas en modelos da linguaxe adaptadas ao galego portugués, tecnoloxías da voz, aplicacións da industria e administración pública, así como o impacto da IA na educación e na cultura. Agora sí, escoitamos o que nos comentaba Paulo Quaresma, profesor catedrático do Departamento de Informática da Universidade de Évora. No propio día das xornadas tivo a oportunidade Paulo, tivo a deferencia de saír das xornadas e de atender o Galiportus. Escoitamos o que nos decía Paulo Cuaresma aí nesas xornadas de PLN. Temos xa o placer de falarmos con Paulo Cuaresma. Paulo é profesor catedrático do Departamento de Informática da Universidade de Évora e está mesmo agora nas xornadas en Santiago de Compostela. Benvido, Paulo, boas. Muito obrigado, sim, é um gosto, é um prazer estar aqui convosco também. O prazer é noso, contanos un pouco, xa que xustamente foi hai un par de horas, hora e media, a túa intervención, como foi un pouco esta palestra, esta conferencia sobre o modelo de lingua adaptada ao galego portugués, aí o que se falou un pouco, contanos. Sim, pronto, de facto foi isso, já fiz a minha intervenção, o evento está a decorrer, temos investigadores e de vários lados, pronto, aqui da Galiza e de Portugal, de várias universidades, está a decorrer de uma forma muito positiva, acho eu, com muitas contribuições. Em concreto sobre a minha apresentação, que foi assim, há uma hora e meia, duas, aqui de agora durante a manhã, eu tive a apresentar os resultados e o trabalho que estamos a fazer, porque é um trabalho em curso, ainda não está terminado, que estamos a fazer numa colaboração entre a Universidade de Santiago de Compostela e a Universidade de Évora, em Portugal. E o grande objetivo é, neste momento, neste contexto em que cada vez, pronto, quase todos os dias aparecem novos modelos de língua com grandes dimensões, nós temos um projeto de conjunto com o foco no galego e no português. E nomeadamente dentro do português, temos um foco com o português, às vezes dizemos de Portugal, o português europeu, não é? Pronto, porque há várias variantes com diferentes e que também sabemos e sentimos que na internet, digamos, a variante do Brasil tem um grande predomínio devido à dimensão da população, não é? Mas, portanto, aqui temos um foco específico no galego e no português de Portugal. E desenvolvemos em conjunto, criámos um modelo de língua, não é? Estamos a trabalhar sobre ele, estamos a tentar avaliá-lo e melhorá-lo e compará-lo com outros existentes. E, portanto, a apresentação hoje focou sobre esse modelo de língua, que já agora que é o carvalho, porque o carvalho foi um nome também que escolhemos como uma árvore, e que em galego e em português, embora haja ligeiras diferenças, a sonoridade e a palavra é muito próxima, não é? Que também demonstra essa proximidade entre o galego e o português. Temos uma origem comum, obviamente, da língua, não é? Há variantes, não é? São variantes, mas que têm uma origem comum histórica, e aqui o carvalho, no fundo, tenta representar aqui essa origem comum. Dar uma nota de que tudo o que fazemos, o que temos estado a fazer, está disponível hoje em dia de uma forma gratuita, é aberto para poder utilizado por outros investigadores, por pessoas, para ser incorporado nos seus resultados, nos seus produtos, no que se queira desenvolver. E eu diria, talvez aqui, até como, pronto, dando depois, passando a palavra também para a continuidade desta nossa conversa, que um dos principais conclusões do trabalho que já fizemos até agora, além de disponibilizar este modelo de língua, o carvalho, não é? Que é um modelo de língua, como disse, português e galego, uma das principais conclusões que eu apresentei e que teve também aqui um impacto muito positivo e acho que é importante, é pertinente partilhar, é que chegámos à conclusão, com uma forma objetiva, com uma avaliação objetiva, de que há uma sinergia positiva entre estas duas variantes, entre o galego e o português. E o que é que isso quer dizer? Quer dizer que os modelos de língua, quando juntamos as duas, quando juntamos textos e o que nós chamamos o corpus para treino destes modelos de língua, quando juntamos do galego e do português, o resultado é melhor do que estando separado. Ou seja, o juntar do galego e do português permitiu melhorar os resultados para gerar texto e para fazer determinadas tarefas em galego, mas também em português. E, portanto, há aqui uma interação, uma sinergia positiva que eu diria que é dos aspectos mais interessantes e que é merecedor, obviamente, de trabalho adicional e de tentarmos melhorar, mas de vermos que, efetivamente, Juntos conseguimos estar melhor do que estamos melhor do que separados, não é? Quer dizer, juntos, juntando as duas línguas, conseguimos resultados melhor para as duas individualmente, não é? E é um resultado muito, muito interessante. Uh -huh. É interesantísimo o que comentas, Paulo, porque hai que buscar un pouco o encaixe, non? O encaixe aí ao galego no tronco común galaico-portugués. Falas tamén da situación da predominancia do portugués brasileiro. Entón, un pouco, si isto vai de intereses, porque ao final son tamén intereses e é un interese lingüístico, un interese cultural, é un interese económico tamén, ese polo atlántico aí de innovación, de IA, a quen lle convén máis esta alianza tamén nestes modelos? O lado galego, o lado portugués, que ao final xa ten o Estado e xa ten o portugués como lingua oficial. Como ves un pouco o encaixe destes modelos tamén dentro da situación social e cultural? Sim, o que eu diria, e até suportado por estes resultados que estamos a ter, é que é positivo para os dois lados, não é? Quer dizer, estamos a ver que esta interação permite, de facto, melhorar os desempenhos e depois traz esses benefícios, como estava a referir, passa benefícios culturais, benefícios da soberania da língua, quer dizer, da identidade e soberania da língua, não é? Que, pronto, eu aí do galego não sei dizer muito, mas percebo que há riscos, não é? Muito mais do que no português, mas pronto, há riscos que é importante manter essa identidade e dar vitalidade e usá-la, quer dizer, porque hoje em dia neste mundo digital onde vivemos, se não tiver no digital, há grandes riscos, não é? De ir desaparecendo, não é? E isto é uma forma também de uma forma assumida de dar força a estas duas, quer dizer, ao galego claramente, mas também ao português nesta sua variante de europeia, de Portugal, não é? Quer dizer, pronto, que no digital também sofre algumas ameaças, provavelmente não tanto como o galego, mas também sofre face ao número de utilizadores e de pessoas que geram conteúdos no Brasil, não é? Mas pronto, aqui também não é contra ninguém, não é? Não é um movimento contra, não é contra nenhuma outra língua, nem contra ninguém, mas é de facto de reforço desta identidade e de dar e permitir ter que estes modelos de língua tenham incluído, tenham embutido, não é, no fundo, que tenham esta informação, este componente cultural e esta componente que é fundamental. Se nós virmos, por exemplo, um exemplo, se nós usarmos estes modelos de grande dimensão, generalistas, que as grandes empresas nos disponibilizam. Na verdade, a grande maioria dos textos que são usados, do que é usado, não é da nossa realidade, nem de Portugal, nem da Galiza, nem de Espanha. Quer dizer, pronto, são modelos criados essencialmente por empresas americanas e por aí fora. O que quer dizer o quê? Quer dizer que há ali um enviesamento, claro, até para questões culturais, não é? Desses países. Nós tentarmos encontrar algumas referências, a grande maioria vão ser de outros lados, não é? E, portanto, aqui é muito importante, e eu sei que aqui o Governo Regional da Galiza tem apoiado bastante, e há grandes programas, há programas de dimensão razoável, e aqui também já foi apresentado o Projeto Nós e outros projetos de continuação, para defender desta forma. Quer dizer, defender não é contra ninguém, mas de permitir, pronto, não deixar desaparecer e dar vitalidade, porque no digital senão não existe, não é? Claro. Se não existe no digital, deixa de existir, não é? Xustamente, como se traduce isto nunha persoa do común, Paulo, nunha persoa no seu día a día, como estes modelos de lingua natural, efectivamente, alonxados do modelo anglosaxón típico, como poden beneficiar a vida das persoas no digital? Sim. Isso é o passo seguinte, porque o modelo de língua só por si, e a pergunta faz todo o sentido, o modelo só por si não tem esse impacto direto, não é logo direto, assim, porque então como é que eu uso, não é? Mas o passo seguinte, que já está a ser feito, e agora ainda neste evento também já foram apresentados alguns exemplos, que é as empresas que desenvolvem, tem empresas na Galiza e em Portugal, mas que desenvolvem produtos comerciais, podem usar, e este modelo está disponível de uma forma aberta e não, sem custos para uma empresa também pode usar e incorporar nos seus produtos. Por exemplo, ainda há pouco um exemplo que foi apresentado, era uma empresa aqui da Galiza que usando este modelo, os seus sistemas de geração para galego, de tradução automática, melhoraram, porque deixou de haver tanta interferência de termos em castelhano, não é? Quer dizer, em espanhol, nas traduções, que por vezes as traduções automáticas destes sistemas mais conhecidos misturam, não é? Misturam, às vezes usam uns termos que são de castelhano, se calhar outros em português, e quando é para gerar para galego. E este, como é um modelo que foi gerado especificamente com coleções de treino para o galego, do galego e do português, consegue gerar com uma melhor qualidade textos, avaliar, pronto, fazer tarefas e ajudar resumos de e-mails, de documentos, especificamente para a língua galega e para a língua portuguesa, não é? Para o português. E isso, portanto, começa a aparecer, já há produtos, foram apresentados alguns e cada vez vai ser mais. Portanto, nós, no fundo, este modelo de língua, que surge numa colaboração de duas universidades, pode ser visto quase como uns tijolos, quer dizer, uns utensílios que agora as empresas que desenvolvem produtos mais comerciais, mais diretos, direcionados para o cidadão, vão começar a incorporar e a melhorar os resultados e a tirar partido destes modelos e a ter melhores resultados para as duas línguas, não é? Uh -huh. Tamén é interesantísimo, Paulo, digamos, nun evento deste nivel, o que se fala alí xustamente no escenario é o que se fala por trás. Que se falou, que se está a falar Tú que xa levas aí, penso que en Compostela desde onte, a xornada vai ser longa todo o día. Que se fala por detrás, que se fala entre as persoas das universidades, entre a xente da empresa, entre todas as persoas que están aí arredor deste encontro luso-galaico, que se está comentando aí nos corredores, no back office, que diría o outro? Sim, tivemos há uma hora vou usar uma expressão inglesa, mas o coffee break, não é? Paragem aqui para o café. Nós aquí falando de modelos de galego-portugués e un falando de back office e outro de coffee break. Mal. Coffee break agora não ficou bem, mas pronto, ficou aqui só esta nota. Entendémonos. Mas é verdade que às vezes é nestes momentos, não é, do intervalo aqui para o café, que se sente isso que estavas a perguntar. E eu vejo uma grande dinâmica, um grande dinamismo e otimismo também. Há bastante pessoas muito... tanto das empresas, porque estão aqui bastantes empresas, estão um número razoável de empresas, tanto da Galiza como de Portugal, também, que estão aqui, e universidades também, de várias universidades, também de Portugal, do Porto, de Coimbra, de Évora, de Lisboa. Portanto, há aqui várias do Minho. Vê-se uma dinâmica bastante grande e um grande interesse em, de facto, trabalhar neste conjunto, neste par galego-português, não é? E de desenvolver em conjunto soluções. Eu há pouco também não fico, além da questão cultural, há efetivamente questão económica por trás, não é? Quer dizer, e as empresas, quer dizer, isto é estamos a falar pronto, há um conjunto grande de possíveis utilizadores, de cidadãos que querem usar, a administração pública também, como é óbvio, que tem o seu papel e que é importante, e não pode ficar dependente de externos e de outros países, não é? Quer dizer, e portanto é muito, muito importante eventos como este, e de facto sentiu-se esse pulsar pela energia e também aqui uma nota que notou-se claramente, quer dizer, até se notou pelo aumento, esta é a segunda edição, as coisas estão a ganhar um peso grande, a crescer, não é? Quer dizer, claramente a crescer, e já no intervalo já se falava, então e a terceira edição, e pronto, e hoje, por exemplo, tivemos na abertura, além de, obviamente, vice-presidente da universidade, a vice-reitora e por aí fora, mas também da parte do governo regional, quer dizer, há aqui há uma sensibilidade grande para este problema, há apoios e há os grupos em si, os grupos de investigação em si e as empresas, com muito pela positiva, muito pela positiva. Estou muito, de alguma forma também, tendo aqui uma expressão assim, encantado, digamos, também com este resultado. Acho que as coisas estão a ocorrer e estão a ganhar velocidade, né? Estão a ganhar, há mais colaboração, mais projetos em colaboração do que há 2 anos, claramente. E, portanto, temos a perspectiva daqui a um ano depois fazer um novo evento e que daqui tenham surgido no fundo, as bases para mais colaborações e os tais novos produtos que vão aparecer sobre estes LLMs ou sobre outros, mas pronto, nesse sentido, bastante positivo, sim. E supoño que a última pregunta xa para un profesor de Évora, pois tamén comprender ese continuo galaico-portugués aquí no norte até o Douro tamén é un desafío importante, non? Sim, mas eu, pronto, já é verdade, mas já há muitos anos que pronto, apesar de estar no sul de Portugal, no Alentejo, né, mas que em colaboração com a Universidade de Santiago de Compostela e com alguns dos investigadores, e para mim sempre foi, às vezes vinha de, que é uma nota muito pessoal, mas pronto, às vezes vinha de carro e ia parando entre Minho e passa-se para a Galiza, e na verdade eu lembro-me de comentários assim, não, é igual, não mudou nada, não mudam as casas, não, as pessoas, pronto, falam um pouquinho, um sotaque um pouco diferente, mas parece a mesma língua, é a mesma língua basicamente, eu falo em português, respondem em galego, mas de uma forma, entendemos perfeitamente, tal como aqui agora nesta nossa conversa, e portanto já tinha um bocadinho, já tinha essa sensibilidade, e quando se passa a fronteira, nem se nota que se passou, hoje em dia nem se para, não é? Por isso, nem se nota nada, vê-se, já estamos em Espanha, ali parece Galiza, Espanha, não sei o quê. Mas o cenário é o mesmo, o tipo de casas é o mesmo, a cultura é muito semelhante, somos efetivamente muito em comum, portanto, e isso, agora, de alguma forma, com estas experiências que fizemos de mostrar a sinergia positiva, de uma forma objetiva consegue-se concretizar, dizer assim, não, isto, efetivamente, juntando, somos mais fortes. Claro. E temos sí. muito, muito em comum, é isso. Pois que este modelo de procesamento da lingua natural teña a mesma cadencia, a mesma fluidez, a mesma naturalidade aí no intercambio que tantísimas relacións que temos a norte e a sur do Miño a nivel cultural e social. Paulo Quaresma, profesor catedrático do Departamento de Informática da Universidade de Évora, aí en directo desde o encontro luso-galaico do PLN, despois, pouco tempo despois da súa intervención, obrigadísimo por estar aquí no Galiportus. Obrigado eu, foi um gosto. Foi um gosto falar convosco. Un placer. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 da FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Cuac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Moi ben, pois ata aquí as conversas nosas a raíz deste evento de procesamento da linguaxe natural celebrado en Santiago de Compostela, estas xornadas luso-galaicas. Falamos con Senén Barro, falamos con Paulo Quaresma, lembrade que entre as ferramentas xa dispoñibles se encontran aí neste procesamento de linguaxe natural desde o plano galaico-portugués, como dicimos, encóntranse ferramentas como o tradutor neuronal multilingüe, un sistema de recoñecemento de voz que convirte a fala en texto, unha aplicación de síntese de voz en galego e un chatbot. Todos eles accesibles de forma libre, isto é o que se pretende para empresas, institucións ou desenvolvedores que poidan crear novos produtos e servizos tecnolóxicos. Con este apunte, con esta matiz, marchamos hoxe neste programa de tecnoloxía, de IA, de conexión, de innovación, nesta fachada atlántica. Marchamos, ímonos cun temiña que está agora, estes días tamén de marzo, saindo. Trátase dunha colaboración entre The Denim Hooders e Galician Army. Con esta regueifa maldita dicímosvos adeus. Chao, chao, obrigado, ata a próxima. Pra min do dereito, mírame cuando che falo. Mira pra min do dereito, cara de mal amañado. Mira pra min do dereito, non mires atravesado. Chámacheme pouca roupa con palabras de desprezo. Chámacheme pouca roupa querendo ferirme o peito. Chámacheme pouca roupa se tes moita bo proveito. Menos teño que quitar é a noite cando me deito. Sempre tedes que opinar. O montar a nosa feira sempre damos que falar.